É momento de falar de saúde. Sempre que podemos falamos de saúde en Radio Culleredo e os venres pois adicamos un anaquiño, un currunchiño a pois abrir a nosa acea da saúde, a poñela en funcionamento. Hoxe nos visitan Martín Iglesias e Glenda Rodríguez. Que tal? Moi bons días os dous. Moi buenos días. Que tal, Martín? A ver, que non te escoitaba, estás por aí, non? Sí, escoitaseme agora. Xa te noto, sí, xa. Estuvo de vacaciones, está medio gas. Está como con... No, pues ahora que entrou se notou con forza, Síndrome posvocacional. E aparte que traedes unha convidada hoxe. Sí, hoy tenemos mucha suerte. Está con nosotros Susana. Es nuestra nueva compañera nutricionista en el servicio de Culleredo. Ella es graduada en nutrición humana y dietética y además experta en nutrición, en patologías digestivas y salud hormonal femenina. Así que esperamos poderle preguntar muchas cosas y que venga más veces, que le guste esto. Sí, a miedo da alimentación, que me digan que non podo comer cosas, a ver, non me senta ben. A mí non me gusta prohibir. Pois falei hai pouco con outra nutricionista, ademais, de Alcer, e me decía o mismo, que non lles gosta prohibir. No. Para min eso, o sea, bueno, a ver, depende do caso en concreto, que marchamos do tema, pero bueno, sí, normalmente non me gusta. E a ver, como comilón que son, e como moita xente, é posible alimentarnos ben comendo un poquinho de todo e decir sin exceso, supoño, non? Pero comer todo o que nos gusta ou non? Hai cosas que, aínda que nos gusten, as temos que todo sacar. podemos comer, pero o problema aquí está en que é un exceso, porque non para todo o mundo é o mismo. Exactamente. Entonces aí é onde ven o problema. Bueno, é mellor que preguntar eu, que son un representante dos comilóns, mellor que pregunten a xente que se encarga máis de cuidarnos, as que teñen a perspectiva da saúde como son Glenda e Martín. Porque supoño que teredes, Glenda, moitas preguntas que facerlle. Sí, traemos un tema que nos ha parecido muy interesante porque además nos lo preguntan bastante en consulta, está muy de moda, ¿no? Siempre hay una dieta que se pone de moda y parece que ahora es esta, que es el ayuno intermitente. No sé si Susana puede explicarnos un poquillo de qué va. Sí, ahora, bueno, sí que se utiliza moito como dieta, ¿no? En realidad non é unha dieta en sí, é un protocolo dietético que ten moitos beneficios, pero que tampouco, eso non quere decir que teña moitos beneficios, non quere decir que sea o mellor, nin o mellor para todo o mundo. O que pasa que aquí, habitualmente, como en todo na saúde, é que funciona a min e xa automáticamente teñe que funcionar a todo o mundo. Entón, como fai a veciña do quinto, tamén o fago eu, e outro, e ao final faise mal, que ese é o problema que pode haber, ¿no? ¿A qué personas podríamos decir que que es muy interesante, ¿no? Para ellos igual... Eu aquí iríame un pouco ao contrario, ¿no? O sea, que non o pode facer? Pois non o pode facer persoas que teñan hipoglucemias, entón, bueno, en persoas con diabetes non deberían de facelo, digo non deberían, pero despois sempre, obviamente, como en todo en salud, pero sobre todo en nutrición, hai que individualizar moito, ¿no? E, por suposto, en persoas que teñan pois, moita ansiedade, sobre todo ansiedade que levemos moito coa comida, que isto é moi habitual, ¿no? Que calmemos esas ganas de comer, o sea, esas ganas de o que sea, que temos moitos nervios o que sea, con comida, porque pode ser como moi complicado e incluso ser moi frustrante tamén. E despois tamén en persoas que tiveran un TCA, un trastorno da conduta alimentaria, tipo bulimia, anorexia, trastorno por atracón, digo estos porque son os máis habituales, pero que hai máis, non deberían de facelo. Ou persoas que sean candidatas a desarrollar este tipo de trastornos da conduta alimentaria, que isto é un pouco máis difícil, pero, bueno, se realmente unha persona ven a min preguntándome polo ayuno, eu, bueno, pois vexo un pouco pois a súa historia clínica, cousas que me comenta tal, xa me pode sonar a alarma, no? De decir, vale, aquí pode haber algo detrás, mellor non o fagas, porque podemos desarrollar calquera destes problemas, ¿no? Vale, a raíz de esto que hablábamos, de personas que puedan hacer hipoglucemias o que tienden a los atracones, se entiende el ayuno intermitente se trata de estar sin comer unas determinadas horas, ¿no? Eso es, sí. Antes saltéme esa parte, conocemos máis habitualmente como 3 tipos de ayuno, ¿no? O primeiro que sería 12-12, é dicir, 12 horas de comida, 12 horas sin comer, que isto realmente depende do que durma, se o facemos moitos, ¿no? Despois, outro para min menos habitual e moi difícil de seguir, que é o de 24 horas, obviamente isto non é para facer todos os días, sino é para facer, pois normalmente o que se fai unha vez a semana, 24 horas sin comer, vale, entón, bueno, isto a min pareceme como moi complicado de seguir tamén a nivel mental xa, non solamente, bueno, pois ser capaz de combatir esas ganas de comer e demais. O máis habitual e o máis estudiado que é o de 16-8, é dicir, 16 horas sin comer, 8 comendo. Isto que facemos habitualmente adelantar a cena e atrasar o desayuno.
vale, ou non facer o desayuno, e con eso xa consigues máis ou menos esas 16 horas. É o que está eso máis estudiado, pero bueno, o tema aquí dos estudios tamén ten así un pouco de sesgo, un pouco bastante, porque os estudios que hai máis, o sea, donde hai máis estudios en animales, entonces, bueno, temos esa dificultad añadida, ¿no? Aún quedan cosas por conocer. Moitísimo. A mí me entra la duda de, durante estas horas de ayuno, ¿podemos beber? ¿Qué sí podemos ingerir o es un ayuno total? No, bueno, o habitual, o que se suele considerar é que se pode beber auga ou infusión sin problema, todo eso sen, o que se suele decir é sin calorías, pero como eu non son nada defensora dos edulcorantes, pues tampouco recomendaría que fora unha infusión con edulcorante, por exemplo. Despois aquí depende do purista que seas co tema do ayuno, hai algúns, bueno, pues algúns autores que sí que sugieren que sí que se poden tomar hasta certas calorías, entonces, por exemplo, un café normal, que sería pues, unha infusión, que non hai ningún problema, cun chorro de leite pequeno sí que se podería. E autores máis puristas dirían que non. Entón, depende un pouco hasta onde queras chegar. Eu, en concreto, cos pacientes, cando que fan é non desayunar, se son cafeteros, sí que digo que poden tomar un café con un chorro pequeno de leite. Vale, y a la hora de romper ya ese ayuno, pues nos ponemos en la comida o en la cena. Entiendo que esto no exime de hacer una alimentación saludable. Es decir, claro, no podemos estar esas 16 horas o esas 12 horas sin comer para luego hacer dos comidas que no entran dentro de lo adecuado, ¿no? Este é o problema que eu vexo coa población, ¿no? Que realmente, como estamos facendo isto, parece que como estar a dieta, ¿no? Que eso como que me horroriza un pouco, estar a dieta durante X horas e o resto de horas comida libre. Entonces, pues comida libre ahora mismo que pues patatas fritas con filetes rebozados ou precociñados ou o que sea, ¿no? Entonces, eso non pode ser, e que ao final o que se busca normalmente co tema do ayuno é baixar as calorías da dieta, ¿no? Porque obviamente comes menos veces, se comes certa cantidad ou que se máis ou menos se recomendan, comes menos calorías. Entonces, isto é o que se busca, pero tamén pode ser contraproducente, porque tamén non está, que eso non o dixen antes, o ayuno tampouco está indicado para persoas que non sean capaces de chegar cas comidas que fagan aos macronutrientes e micronutrientes necesarios, porque isto pode parecer moi fácil, pero cando empezas a facer ayuno, chegar a proteína xa non é tan fácil, ou chegar a cantidade de grasa adecuada, ás veces, depende de como comamos, tampouco é tan fácil. Entón, aí cando se complica un pouco todo máis. Entón, como rompemos? Bueno, pues depende, con alimentación saludable. Normalmente recoméndase sempre romper con alimentos que sean ricos en proteína e ricos en grasa. Vale. No sé si te ocurre así algún error común más o algún consejo que podamos dar para quien esté interesado en empezar con este tipo de pauta dietética. Claro, eu creo que aí tamén podemos falar un pouco das ventajas que pode ter o ayuno, ¿no? Porque sí que é verdade que estamos como falando todo o tempo de estas persoas non o poden tomar, isto pode ser un problema, pero realmente tamén bueno, pues tendo en conta que tamén hai estudios, o que falábamos antes, ¿no? Dos estudios aí un pouco con controversia, pero sí que teñen efectos beneficiosos mostrados, que serían eso, pues, que disminuyen o risco de enfermedades cardiovasculares, pues, diabetes, a presión arterial, incluso vese que tamén baixan os niveles de triglicéridos e disminuyen os marcadores de inflamación como a creatina, o sea, a proteína C reactiva ou o ratio triglicéridos HDL, ¿no? O que decía antes, o problema que tamén hai aquí é que os estudios están feitos mayoritariamente en animales, e despois tamén algo que se defende moito desde a postura do ayuno, que bueno, que se promove a autofagia, ou parece que promove a autofagia, que indica, por lo tanto, que moitas veces aumenta a esperanza de vida. Isto está explicado coa teoría evolutiva, ¿no? É dicir, que antes, pues, os moitos antepasados antes, comían, pois, cando tiñan comida, obviamente, entón, pues, 1 ou 2 días, e despois pasaban como grandes épocas en comer. Pero claro, é que nos últimos 100 anos, 150 anos, houve unha evolución, ¿no? A todos os niveles, a nivel, o sea, bueno, eso, sobre todo de alimentación, estilo de vida e demais, que é brutal. Entón, realmente eu podo confiar nesta teoría evolutiva para falar dos beneficios do ayuno hoxe en día? Non sei se me estou explicando ben, sí, pero perfectamente. É un pouco complicado. No, entón, bueno,
que eso, que tamén ten como moitos sesgos. E despois que me preguntabas, non, un pouco os errores que se suelen cometer, eu creo que tamén hai como moitos mitos co tema do ayuno. O error habitual é o que decía antes, o tema de que, bueno, pues que fago o que quero ás horas que podo comer e como absolutamente de todo mal, normalmente, bebo absolutamente de todo e cousas que non debería tampouco. Entón, claro, isto ao final fai que non baixemos esas calorías que deberíamos. E eso por un extremo, e no outro extremo temos outro tipo de población que o que fai é ser super restrictiva, é dicir, poñome a dieta, entonces sí que é certo que como nas horas permitidas, nesas 8 horas, 12 ou como decidamos facer a alimentación, e como extremadamente ben, non? O sea, cumplo as racións de medio plato de verdura, pouca grasa, non sei que, e claro, eso é o que decía moitas veces, non é suficiente, porque non estamos chegando ao requerimento proteico adecuado. Entón, tamén, por eso, sempre que vayamos a facer algún tipo de, bueno, pues de protocolo dietético, se queremos resumir así de dieta ou o que sea, o ideal é que consultásemos sempre con un profesional. E un profesional non é a veciña do quinto ou é ese coach en non sei que non sei canto, que non deberían de ser referentes. Sí, un poco también nuestro objetivo con este programa es acabar con esos consejos boca a boca, ¿no? Dar un poquillo de voz a estas cosas. No sé si mis compañeros tienen alguna pregunta. No, a ver, simplemente creo que podemos explicar que aquí Susana é a nutricionista do servicio de Culleredo, como acceder ao nutricionista, porque a veces sí que está os pacientes un pouco confusos, queren pedir cita por eles mesmos, que nos explicar Susana un pouco como é o procedimento, se hai algún criterio de inclusión. Vale, os criterios foron cambiando, o sea, os nutricionistas incorporámonos en sanidade, o sea, nos Sergas, en diciembre, a finales de diciembre do 22. Eso, un servicio moi novo, o problema que hai agora é que, bueno, pues desde marzo reduciron as plazas á mitad, entonces, eu actualmente, por exemplo, en Culleredo teño, pues, hoxe mismo dimos consultas para mediados de julio, vale? Entonces, bueno, hai o problema ese de que hai moitos, o sea, bueno, pues como moitos meses un par de meses de espera ou un mes e pico de espera. Entonces, eso é un problema. Entonces, os criterios de derivación foron cambiados tamén en función de como foi avanzando o servicio. Quen pode derivar? Pode derivar os médicos de atención primaria, enfermería de atención primaria, bueno, en general, ¿no? Enfermería de atención primaria, odontólogos, matronas, de especializada, eu creo, se non recordo mal, que poden endocrinos e agora estaban valorando digestivos, pero nadie máis. Que pasa? Que obviamente se o traumatólogo propón unha baixada de peso necesaria para non sei que, pues, se o atende antes o médico de cabeceira vai no derivar e punto, non hai ningún problema. Entonces, o que teríamos que facer é, en caso de que estemos interesados, preguntarlle, no, porque eu podo decir aquí os criterios de derivación, pero son moitísimos, sí. Preguntarlle pues, a persona que teñamos de referencia, no? Pues, habitualmente vamos a enfermeira a facer un control de salud, pues podemos lle preguntar. Moitas veces, aínda que seamos candidatos porque temos, pues eu que sei, unha hipertensión, unha diabetes, un clásico, non? Un diabetes, obesidade e demais. Bueno, pues a enfermeira considera que non eres candidato, pues porque igual non vas a facer nada, igual que non lle estás facendo caso a ela, non? Entón, bueno, pues como hai pouca disponibilidade, tamén hai que facer aí un pouco de, bueno, pues filtrar un pouco. Non sei se podo explicar algo máis desto. A mí o que me queda claro como usuario, digamos, dos servicios, non? É que algo que decía antes Susana, o importante é consultar os profesionais. Ir ao médico de cabeceira ou de familia ou a enfermeira, como decías, mira, me pasa isto, eu quería facer isto, e non tomar decisións pola nosa conta. Me parece o consello máis claro que debemos dar, non? Pero eu creo que eso en todo en salud, non solamente en alimentación. Bueno, pero en alimentación digamos que todos comemos por... Bueno, digo eu que a mí me gusta comer, pero como temos unha cousa do día a día, e moitas veces cometemos moitos erros e nos pode complicar moito a existencia se non o facemos ben, non? O de alimentarnos. Sí, totalmente. Bueno, pues a mí me gusta falar de comer, ¿eh? De non comer non tanto, pero ás veces hai que correxilo. Non sei se vos queda algo que decir.
No, simplemente darle las gracias a Susana. Además, nosotros como compañeros, bueno, lo comentamos mucho, estamos contentísimos de la inclusión de la figura de la nutricionista en el centro de salud. Me consta que los pacientes y la población también, porque así nos lo hacen saber. Así que nada, un poco para poner como punto final y resumen, que bueno, tenemos muchas formas, muchas pautas dietéticas, para cada uno será más adecuada una u otra, y lo que hablamos siempre, recurrir a los profesionales para encontrar esa que a nosotros nos funcione mejor. ¿Estáis todos que estáis en esta mesa de dieta o no? No. No hablamos de dietas. No, eso es. ¿Ves? Damos por aprendido lo necesario en este episodio. Eso es. A Susana, Glenda, Martín, moitas grazas por traernos vos consellos de saúde aquí en Radio Culleredo. Grazas. Gracias.